Pues antes de dar la palabra a Manuel Castro, pues darte las gracias por mí, porque es un placer para nuestra escuela recibir a Manuel Castro, y también agradecerte tanto a los amigos de Madeira das Pontes como a la Asociación de Artesanos do Eume, pues toda su colaboración con nosotros, porque si no llegase a través de ellos, pues no entraríamos en contacto de esta vuelta con Manuel. Resaltar desta ponencia dúas cousas. Unha, que unha vez máis os oficios artesanais, neste caso a través da madeira, pois representa unha ponte entre a natureza e a sociedade, porque gracias ao traballo que fan os artesans, pois a sociedade galega viuse nutrida de moitos útiles, de moitos alimentos para o seu desenrolo e pervivencia. É unha pena que pouco a pouco moitos deles van desaparecendo, así que esta tarde unha ocasión a través de Manuel pois acercarnos a un pasado que tamén está no presente e que esperemos que continue no futuro. Manuel vai representar moi ben esa unión, porque a través da súa empresa a Cera pois é un exemplo de artesanía e modernidade, non? Entón, penso que nos vai a saber informar moi ben sobre este oficio, non? O traballar ca madeira. Daí, pois, os ebanistas, os cubeiros, os torneiros, incluso ebanistas que facían gaitas, que foi pouco tamén falamos deles, así que, bueno, sen máis, xa vos deixo con eles, espero que a disfrutar. Vale. Bien. Xa que dixen invitado que tiñe que dicir, xa non dixen máis nada. É unha cousa moi importante que dixen aí. Aquí hai un pequeno libro que tome xe que eu vim outro día na peluquería, estaba me cortando o pelo. Pois xa era ali un libro que non sabía que outra asociación da agricultura das Pontes editou sobre a historia das Pontes ou de outros pueblos como as Pontes, que en realidad todos os pueblos de Galicia prácticamente formámonos igual, vivimos igual das mesmas costumbres. Este libro, cando lle vin estas maus dun artesano que traes, é para facerlle un homenaje, porque estas maus, logo as veredes, dás a casualidade que eu conocín o ferreiro polas maus aquí, que eu conocín este ferreiro. Cando vin aquí a maus, dí, coño, era Celestino de Pastor, que os compañeros o conoceron. E é curioso que acabamos de dicir agora dos oficios artesanos, que chamábamos antes, antiguamente estaban agrupados asociados os artesanos en gremios, o que pasa que a diferencia das cidades ou das poblacións grandes hacia o campo rural, a diferencia é que nas poblacións estaban agrupados en gremios, entón os campeiros e toda a xente traballaba nun gremio determinado. Na aldea, máis ben no campo gallego, máis ben eran oficios por necesidade, porque anterior a nosoutros, as familias na aldea normalmente eran numerosas, 8 ou 10 fillos era casi común. Entón, as necesidades traballaban no campo, a maior parte dos lugares eran ou do feudalismo ou do clero, entón, tiña que traballar sempre. E os mercados eran unha fonte de ingresos para as feiras tradicionales, para intercambiar os produtos, porque era a convivencia. Entón, era raro na aldea que non había un ferreiro, un canteiro, un moiñeiro, torneiro, cesteiro, zorqueiro. E no inverno, cando se traballaban as terras, o típico torneiro ou o zorqueiro collía as súas ferramentas ao longo nunha cesta, chegaba polas aldeas, cortaban os vidueiros, na época determinada, e zoqueaban para a casa para todo o ano. Cambiábanse de casa pola comida e pouco máis. E despois, cando había que traballar as terras, volvían ás casas e traballaban na terra. Entón, isto era un complemento. O torneiro igual, porque o torneiro utilizaba máis ou menos unha ferramenta parecida, que é esta yerga, con a cual, con esta yerga, faise calquera destas pezas torneadas. Estas eran as pezas de uso tradicional, porque non había outras cousas. E na aldea, claro, vivíase do ganado, e da lana, das ovellas, onde que traballaba. Entón, para facer a manteca, utilizaban as manteiras de madeira para facer os queixos, taza do queixo, para dar a volta as tortillas, a viradeira das tortillas,
as copetas para prender o pan e así todas as pezas que utilizaban. Logo había o barro, que era o que máis utilizaban, que era a madeira sobre todo. Isto, os oficios artesanales, cando os nosos viejos vivían deso, porque andaban nas feiras, meu padre concretamente era muiñeiro, labrador e torneiro, facía de ferreiro e de canteiro. E entonces servía como complemento. Pero meu pai vivía das feiras tamén. Entonces, cando meu abuelo, é un exemplo da evolución que houve, conto que vivín, porque así ao mellor explico o mellor. Meu abuelo, cando na aldea se xuntaban os veciños todos para axudar a cavar as rozas, para sembrar o pan no monte, pois iban todos os veciños a cavar os montes dos veciños, e logo cambiabas. Meu pai chegou a un extremo de dicirlle ao meu abuelo, colleulle a xachoa e tirouilla. A xachoa ali chamaba a ferramenta de traballar no monte. Entonces dicía ao meu abuelo, faigo máis nas feiras cas cuncas que cavando na roza por veciños. Isto foi parte da evolución. Meu pai, cando se independizou da súa casa, da súa familia, empezou a ter como bom artesán fillos tamén, tuvo 10. Entonces, os máis vellos dos fillos, os maiores, axudámoslle porque era necesidade que tiñamos na casa. Entonces andaban nas feiras, efectivamente, como as peces se utilizaban, tiñamos a vida resolta. Ele era muiñeiro tamén, fame non pasábamos, empezamos a traballar a madeira, vendíamos, pero chegou un momento que a xente empezou a ir do campo para as cidades, lógicamente, e foise perdendo o uso das pezas tradicionales. Tuvemos no noso caso que evolucionar, porque tuvemos unha transición en uns anos que a xente que se foi para as cidades, se vía as pezas que na súa juventude era unha casa, pois compraban as pezas, ben para decorativas ou que seña. Logo, aproveitando ese cambio, empezamos a tornear xa pezas tropicales e pezas diferentes para evolucionar un pouquinho sobre o torneado das pezas tradicionales, facer pezas decorativas. E durante anos, eu recordo concretamente os anos 60 e pico, 70, cando Franco viña con toda a camarilla para a Coruña pasar as vacacións, eu poñíame pola cara na calle Real e toda esa xente que viña, todo que vivía na calle, compraba, o sea, o cual funcionaba. Pero veo a chamada democracia, ou mal chamada, porque é máis ben un democracia, pero bueno. Este cambio generacional, agora a nosa juventud, a partir da nosa generación, todo isto, non vou dicir que se perde, pero a juventud que ven agora xa pasa de isto porque todo é ordenador e móvil, ordenador e móvil. E además estamos preparando para que se lleguen así, como as muras de Castilla para que non miren para outro lado. Iso é malo ou bom, eu non son quen para dicirlo, pero estas novas generacións non van a utilizar estas pezas. Por lo tanto, o libro este di unha cosa moi, moi significativa sobre o que tú empezaches a dicir, que eu valido de noite para saber algo, dice, temos que saber, me refiero á artesanía, ao torneado da madeira, temos que saber aonde vimos, de onde vimos, para decatarnos de onde estamos e ter claro aonde queremos ir. Aonde queremos non sabemos, porque non o impoñen. Estános impoñendo o que temos que facer. Entón, isto é lástima que desaparece, lógicamente, se falamos de torneiros, podemos decir que hai tres ou catro oficios artesanais dos que se vivía ante ano que tenden a desaparecer, salvo que se faiga algo. Pero, curiosamente, cando unha persona enferma e lle dice o médico non podes comer con sal, xa vai para casa con disgusto, coño, non podes comer carne de porco, non podes comer nada, e que vou comer? Pois se un se pode analizar o que nos dá a naturaleza, sobralle comida para comer sin sal ou comer outras cousas que antes non comía. E aquí pasa igual, os oficios artesanales, dice este libro, curiosamente, era moi elevada a cuantía, porque había os tecelans, ferreiros, canteiros, carpinteiros, torneiros, latoeiros, carreiros, ferradores, matachís, coireiros, oleiros, cordeleiros, cesteiros, costureiras, serrachís, carboeiros, albañís, mineiros, zoqueiros, zapateiros, afiladores, moiñeiros, xastres, palilleiras, arrieiros, carreteiros, filadores, pedreiros, e outros moitos máis, os de Ribeira, xa é os que faríamos máis metodos. Como vemos, había tantos oficios que se vivía deso,
que ahora a pregunta é, desaparece todo? Pois xa non se vai vivir deso. Eu, lógicamente, hai moita xente, por afición, que lle gusta o torneao e desarrolla a capacidade que cada un ten para facer pezas novas, innovar. Un exemplo de que isto que pode desaparecer, os torneiros, o 90% van desaparecer, os que vivíamos deso. Pero quedarán moi contados os que sigan torneando. O ben, para adaptarse aos tempos e facendo cousas novedades que se poida vivir deso, pero a maior parte dos que tornean hoxendía é un complemento máis que non viven deso. Eu si vivín deso durante anos. O que pasa é que agora vin isto e tuve que industrializarme. E posiblemente xa non seña artesanía o que facemos, pero bueno, é o que demanda a sociedade. Eu teño que ir cos ventos, pero sin perder e conservando as raíces. Iso é o que vimos a falar aquí. Hoxe hai moita xente, precisamente os meus compañeros que me acompañan, son todos torneiros, pero non son os que mamaron a viruta desde que nacimos, que meu pai levábamos para tallar, deitábamos ali nunha manta na viruta e ele traballaba. E nos outros xerábamos que as virutas. Entón, xa nos criamos neso. Os que hai hoxe torneiros, pois son xente que lle gusta e desarrollan a técnica que vende antes cos tempos de hoxe, simplemente. E sobre deso, vendo as pezas, podía estar aquí grabado como torneaban os torneiros que a xerga, que é curioso, que é unha xerga que apenas evolucionou porque non ten necesidade de evolucionar. Con esta xerga, faise calquera das pezas, por dentro e por fora. E antes o torno era de pedal. O torneiro que andaba nas aldeas collía a ferramenta, en calquera cabana collía, cortaba un árbol delgado e montaba o seu propio torno, entón era de pedal. Puñía ali a peza e torneaba listo. E a diferencia duns torneiros a outros era que os que xa viñan de familias de torneiros tiñan os conocimentos un poquinho máis adiantados en canto a en que época debían cortar a madeira. Porque ten unha importancia como do día a noite, exactamente a mesma comparación. Se unha madeira se corta, algún tipo de madeira, según pau que se vai a utilizar, se se corta nunha época determinada ou noutra, é como, dime con quen andas e te diría que non eres. A juventude hoxe vai a salir, segundo, no ambiente en que se críe, así vai a salir. Pois a madeira pasa igual. Se se mira moito, cando se corta, vai dar un resultado. Pero se non hai ese conocimiento, cortas a madeira en calquera época e pode salir boa ou non valer nada. E é moi sencilla a razón. As madeiras, sobre todo as que cae a folla, durante o verano, cando está en pleno apogeo, a savia está circulando e alimentando o árbol, crecendo. Se cortamos un árbol, por exemplo, unha copeta destas, de trane, que era a que máis se utilizaba, igual que o abedrume, se se corta no verano o árbol, e a mesma especie, outro árbol, se corta no inverno, a que cortamos no verano, despois a utilizar na cociña, na casa, se queda nunha alacena algo húmeda, ou se non se lle dá un bon uso, a que cortamos en boa época, aguanta, resisto que seña. E a que cortamos en mala época, caldo de cultivo para os hongos, empeza a polillarse. E a razón é moi sencilla. Cando está en pleno apogeo, que ten a folla, a savia contén moitos elementos químicos, os azúcares, almidós e todo eso. Se cortamos o árbol e o secamos, seca a savia, pero os elementos químicos, todos os almidós, minerales, azúcares e todo iso, queda impregnado na madeira. Entón, se depois está nun ambiente un pouco húmedo ou mal cuidado, caldo de cultivo para os hongos, porque teñen alimento. Pero se se corta no inverno, cando está letargado a savia, non ten folla, e na baixada da luna, esta copeta fai uns 30 anos que é fixe. E poda mellor dentro de 100 anos estar exactamente igual, pero se se cortara a mala época, non chegaba ni a mitad da vida. Entón, os torneiros antigamente tiñan eses conocimientos, igual que un gaiteiro, cando destacaba un gaiteiro, non era solamente porque a gaita tocaba ben, ou que o gaiteiro tocaba ben, é que normalmente os gaiteiros facían a propia gaita. E sabían en que época debían cortar para que tuvera un timbre diferente.
E só hai 3 días no ano que é a época ideal para cortar o buxo, que é nos 3 últimos días da luna de setembro. O resto das madeiras, a partir da luna de agosto, como facían os zoqueiros na zona de Terra Chá, cortaban os bidueiros na luna de agosto, no couce. Tiraban os bidueiros, entonces, como ainda teñen folla, acababanse de desangrar, e logo zoqueaban, facían as zocas, nas cabanas, vaciaban con esta hierba, e o trago, facían as zocas, igual que facían os torneiros as pezas, a medias, é dicir, desbastábanas nada máis, nas terminaban, para que a madeira acabara de secar, entonces as zocas cortadas na luna de agosto, iban para o mercado con elas, e eran as zocas moi blancas, moi bonitas, pero non eran boas como as cortadas a partir da luna de agosto, máis adiante son peores as zocas, máis duras, non son tan bonitas, pero eran máis duras, e os torneiros facían igual. Meu padre, concretamente, como eran tantos hermanos,